Recorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla. Niu! Niu! Que faz? Non enredes que está traballando. Traballando? Así tamén me gustaría traballar, amigo. Pois gustaríame velo. Que? Consegues algo? Mellor deixo, vaiseme escapar un vento. Xa o teño! Sei dun novo lugar onde poder atopar novos contos! Que ben! Velo, Fiuncho! O traballo de Merliño sempre dá bons resultados. Pero o único que sabe conducir a nave son eu. Deixate de lerias, Fiuncho. E siga as indicacións de Merliño para levarnos polos contos. Colle rumbo á estrela que ten forma de torta de Mondoñedo! A que ten queixo e morodos. Non, Toleirán, é a que ten amendoa e cabelo de anxo. Seguimos no mesmo planeta, ou non? Non pode ser, estes seres son moi extraños. Parécense aos habitantes do planeta Galpón Sexto. Xa volviches a equivocarte de rumbo, Fiuncho. Conduce sempre como a un tolo. Merliño, dixeche rumbo á estrela con forma de torta de Santiago ou de Mondoñedo? A de Mondoñedo, paspana, de amendoas. Pero de Santiago tamén as ten. Pero non ten cabelo de anxo, Pampo. Sito. Non vos preocupedes. Seguimos na terra. Son uns animais galegos. Chámanse caracois. Con esas cacho antenas. E iso que levan en riba aquí é? A súa casa. Unha casa mochila. Haberá que propoñer esa idea no noso planeta. Pero o que necesitamos é algún conto. Pero os caracois terán contos. Pode que teñan algún. Unha taberna é un lugar onde se xuntan os amigos a contar contos. Mirade! Ese caracol está lendo un conto. O mellor préstanolo. Non sei, a ver quen se atreva a pedirlo. A mí non me importa. Ei, señor caracol, pode prestarnos o seu conto? Non hai que non tenta. Imos quedar sen conto. No idioma dos caracois, ese son quere dicir que non lo presta coa condición de que lle devolvamos. Grazas, señor caracol. Regresemos á nave. Adeus, caracol! Adeus, caracois, adeus. Hoxe o conto quero lelo eu. Ti non estás dentro da computadora, Toleirán. Pero se ata os caracois poden ler contos, ou? Pero ti non és un caracol. Recoiro co pau de estrelas. Título: O caracol remoldiño. Autor: Xan Cuba. Ilustracións: Óscar Villán. Editorial: Edicións Xerais. Tres amigos caracois
mercaron unha empanada e acordaron entre todos marchar ao monte a papala. O máis pequeno dos tres chamábase Remoldiño e dixéronlle os outros dous que fose buscar o viño. Pero Remoldiño receaba. Eu polo viño non vou, que mentres vou á taberna, a empanada xa voou. Non, que non xa comemos, dixéronlle os dous maiores. Agardamos a que volvas para facerlle os honores. E como insistiron moito e eran algo abusóns, dixo que ia polo viño e pillou o garrafón. E botou a andar a modiño pola estrada da taberna. E en canto os outros non o vían, agochouse tras dunha pedra. E púxose a tusmar que pasaba coa empanada, se lla comían ou non entre mentres el faltaba. Os outros dous agardaban, con paciencia, resignados, ollando a bola de liscos con cara desfameados. E por enganar a fame, puxéronse de brinqueta, e un deles tocaba a gaita e o outro a pandereta. Pero cansaron de tanto baile, Remoldiño non volvía, e sacaron unha baralla e botaron unha brisca. E así botaron 2 días agardando polo viño. E dicíalle un ao outro: "E non ven o Remoldiño?" E como tiñan moita fame e cansaron de esperar, dixo o caracol máis vello: "Imos logo merendar." Nisto saíu o Remoldiño dende o seu escondedeiro. "Ai, larpeiros, comelláns, menos mal que andei lixeiro. Iades comer a empanada sen agardardes por min. Pois xa non vou polo viño. Lambaceiros, lampantíns." No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. Un grolo de imaginación danos sempre un alegrón. Cando a imaginación se perdeu, a enerxía desapareceu. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. Percorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón.